Sí? Bueno, saludable día, distinguidas señoras e señores, sexan todos benvidos a esta sala de prensa da Diputación de Ourense. Sobre todo quero darlle grazas a todos os medios de comunicación, de información, gráficos, escritos, televisión, sempre notares da actualidade, porque a actualidade aquí agora pasa por algo que chegado o mes de xullo xa se presenta. E xa van 17 edicións, mestre Foxo. 17 edicións. Para o ano, maioría de idade. Pero a maioría de idade, aunque non teño 18 anos, as 18 edicións xa o ten, porque é un referente do folclore da gaita nesta provincia que traspasa fronteiras. Vamos a presentar, pois, o 17º certame celtibérico de bandas de gaitas. E, como sempre, ten unha razón de ser. Unha razón de ser dun home que, aparte de ser médico, foi alcalde, foi diputado, foi director daquela do Hospital Municipal de Ourense. Estamos falando de Gabino García, que foi o que empezou a levar isto en razón de ser ali. Claro que non o podía levar ali, ao seu concello, a Manzaneda, se non houbera a Escola de Gaitas da Diputación de Ourense, dirixida, como sempre, magistralmente polo mestre Foxo. Por lo tanto, para min, como diputado de representación institucional, é unha honra estar presentando a estes centos de gaitas que se van a dar, e se van a reunir e van a tocar para converter a estación de Manzaneda en un centro de música tradicional, a gaita. E a veces convén recordar a historia é máis imaginativa que os homes. A gaita, que aparece documentada do século XIII, daquela a presencia da gaita na Península Ibérica se mantivo ou se mantiña en todas as misións sociais ata comenzos do século XIX. Que pasa do comenzo do século XIX? Pois este instrumento desacralizouse e empeza a oírse en todos os eventos festivos que se precian. E así foi. Chega a década dos 80 e hai un punto e aparte. Un punto e aparte que significa un punto seguido, en este caso, porque xurde un gran movimento gaiteiril grazas á Escola de Gaitas da Diputación de Ourense, que é a Real Banda de Gaitas. E isto é porque Foxo, que sempre o explicou, ven desde Barcelona a Ourense por orden, entendámonos ben a orden, de Vitorino Núñez, daquela presidente da Diputación de Ourense. E aquí, hasta hoxe, xa pasou tempo. A partir de aí xurde este certame celtibérico da banda de gaitas, que é un referente da Península Ibérica, pero ademais é un complemento educativo ao ensino recibido da Escola de Gaitas, porque a Escola de Gaitas non só forma gaiteiros, educa e sabe a forma de estar desa xente e dos gaiteiros. Pois estamos diante, pois, dun certamen que é didáctico, que é instructivo e da transmisión de todos os valores culturais. Para falar do tema, que mellor que as persoas que teño aquí, sobre todo non é por despreciar e moito menos, pero quen sabe de gaita e o mestre Foxo, porque tamén temos que dicir, acuñamos, e quero que o digas, cando foi da pandemia, nos momentos máis duros da pandemia do COVID, a gaitoterapia. A gaitoterapia como terapia terapéutica pos-COVID, para que? Para dilatar esos bronquios, bronquiolos, co esforzo que se está facendo para tocar a gaita, se está secundariamente, pero moi beneficiosamente, para o corpo humano, insuflando, dilatando as vías respiratorias. Por eso que a gaitoterapia, a terapia da gaita, tamén está dentro do que é tocar a gaita. Mestre Foxo, como vai ser esta 17 edición ou 17ª edición? Moitas gracias, Rosendo, polas túas palabras. A verdad que despois de escoitar un orador clásico como Rosendo é difícil tomar a palabra. Pero bueno, como temos o feeling
e o sentimento e a vivencia e a creencia nestas cousas sempre resulta doado. Dicir que Manzaneda é xa un referente histórico na promoción do que significa a gaita en Galicia, e neste caso tamén a gaita ibérica, que un pouco máis adiante vão dicir a novidade que presentamos aquí. Entonces, o que presentamos é o noveno Serán da Seitura. Servidor ten unha afición que é colectar, recoller, editar e guardar no noso arquivo histórico audiovisual. Eses saberes que se transmitiron ao longo de centos de anos e que conservaron a nosa xente dos pueblos, que hoxe case non existen. Xa non quedan persoas maiores a quen recollerlle cantares. Pero hai que dicir que Manzaneda foi un referente dos cantares da Seitura. Por eso, este noveno Serán da Seitura fai referencia a Ludivina Pérez Ricoi, que era a cantora máis destacada que deu Galicia de cánticos da Seitura. Que son os cánticos da Seitura? Son cánticos líricos, melismáticos, que transmiten a música medieval a través dunhas fórmulas melódicas e fórmulas rítmicas diferenciais. Por eso, este traballo que nós levamos facendo desde fai 40 anos, desde a Escola de Gaitas, creo que Rosendo que fai historia, porque é a historia da nosa civilización. Entonces, este certamen ten esa parte de poñer en valor os cánticos históricos e tamén, a parte deso, procuramos dignificar o concepto da cantareira. Ludivina Pérez Ricoi era unha muller ali dun pueblo de Paradela de Manzaneda que herdou os cánticos de seu pai e transmitiu, pero servidor, se vedes neste carteliño, vai aquí unha estatua. Conseguín o apoio económico para dedicarlle unha estatua a Ludivina. O ano pasado foi o ano das cantareiras, pois eu xa lle tiña dedicado ás canteiras de Galicia monumentos postos en valor. Por eso que este lado do Serán da Seitura tamén forma parte dese concepto de Manzaneda 2026. Bueno, aí estamos. Despois tamén vai haber ese día 25 a Noite Celta, onde reunimos tamén cantores, músicos, como se pode ver no programa. Pero nesta edición eu quería destacar algo fundamental. Nos levamos facendo este evento en Manzaneda fai 40 anos, co apoio do Dr. Gabino García, que foi o que puxo en marcha a estación de montaña. Daquela, o mundo rural en Galicia tiña vida. Hoxe ten o contrario. Por iso que é importante no mundo rural facer estas cousiñas, porque senón que nos queda? Entonces, este certamen empezou polos inicios dos anos 90, sendo campeonato provincial, despois campeonato nacional, Liga Galega de Bandas de Gaitas, todo feito no único campo de competicións que hai en Europa, que é o de Manzaneda, presidido pola estatua de Don Gabino, que honramos. Entonces, desde fai 17 anos, tomamos unha nova denominación, de tal maneira que pasou de ser Liga Galega de Bandas de Gaitas, que funcionou paralelamente, ao certame celtibérico. Entonces, este ano facemos honor a ese concepto, de tal maneira que coa axuda da Xunta de Galicia, especialmente do Director Xeral de Turismo de Merelles, que é destas terras, botounos unha mão económicamente, de tal maneira que imos ter en Manzaneda bandas de gaitas de Baleares, por primeira vez, que non tocan a gaita galega. Como dicía Rosendo, a historia transformou o instrumento en distintas morfoloxías, de tal maneira que hai unha denominación que é Campeonato de Gaitas Mediterráneas, que non ten nada que ver, parécese moi pouco ás gaitas célticas. Se fixades, os Highlands tocan corroncos para arriba, en Galicia tocamos corroncos da gaita tamén prácticamente para arriba, pero as gaitas mediterráneas ten outra morfoloxía, levan os bordóns para diante,
ten outras fórmulas de tocar, por eso, aínda que non hai así gran tradición, porque o típico da zona de Cataluña Baleares son os dúos, a gaita e un tamboril. Sin embargo, nesta ocasión pues, reunimos aquí bandas de gaitas de Baleares, concretamente de Mallorca. Vai vir outra banda que é fantástica, os sons da Cosetania de Tarragona, que tamén tocan o sac de Gemecs. Sac de Gemecs en catalán, eu tuve unha sorte de estudiar na Universidade de Bellaterra, significa saco de gemidos, e en sac de Gemecs. Entón, estas son as gaitas de Cataluña. As gaitas de Baleares denomínanse xeremías, pero temos tamén gaitas de unha banda que nos acompaña de Madrid, outra banda de Asturias, outra banda de Portugal, de tal maneira que vai ser o evento máis internacional de gaitas que se ten feito en Ourense e en Galicia. Polo tanto, para nós é unha satisfacción conseguir que esa denominación de certame celtibérico tome realidade. Precisamente en tempos difíciles. Eu teño que agradecer doblemente o apoio da Xunta de Galicia, neste caso, a Diputación, como todo o mundo sabe, a Diputación de Ourense, desde tempos xa inmemorial sempre foi un referente de apoio á cultura. E desde Ourense estamos apoiando a cultura da gaita, estamos facendo historia. Un exemplo desto témolo no Museo Internacional de Cornamusas, donde temos instrumentos que non nos teñen nos países de orixe. Por exemplo, este ano a Xunta Internacional de Gaiteiros vai estar con nós un tocador de xubir, que é a gaita da República de Mariel, en Rusia. De tal maneira que eso é o que nos fai importantes, aquilo que non teñen incluso hai que dicir que non aprecian nos seus lugares de orixe, pero desde aquí somos sensibles ao que significa a cultura e a historia da civilización. Polo tanto, creo que este ano, gracias a conseguir que nos acompañen outro tipo de cornamusas, Manzaneda vai ser un referente. Polo tanto, agradezo que os medios que fagan énfasis no concepto da denominación de certame celtibérico, porque nesta ocasión Manzaneda vai sonar distinto. Van a aparecer as vestimentas mediterráneas, que as súas gaitas diferenciais van ter o seu propio trofeo, que temos que dicir que esta pintura forma parte do patrimonio que temos no Museo Internacional de Cornamusas, que é unha pintura de Xosé Casal, que fai referencia ao gaiteiro de Montrove, que viviu entre 1850 e 1938. Quero dicir que, digamos, nós temos historia, así como noutras partes da cultura da gaita, non teñen a sorte de ter esa historia que a partir do século XIII e a partir das referencias de Alfonso X Sabio, pois Galicia é un referente europeo a nivel gaitas, e Ourense é un referente, polo tanto, para min é unha satisfacción poder presentar isto. No programa tedes os participantes, que é un pouco longo de nombrar, pero aí estaremos o 25 e o 26 de xullo facendo de Manzaneda un referente da cultura da gaita e tamén da música étnica, dos cantares da xeitura, que é un pouco que nos diferencia. Especialmente hoxe, cando o mundo rural, tú vas polos pueblos e non tes a quen preguntarlle nada. A Galicia rural prácticamente queda nos mapas, é unha pena, por eso que facer un esforzo polo mundo rural, como neste caso, apoiando este evento, e a sensibilidade política moi importante nestas cousas, porque por moita afición que tiña eu, si en Santiago creen que é máis importante facer esas cousas na Praza do Obradoiro, para nós é máis importante facelas en cabeza de Manzaneda,
que eso é Galicia e aí onde se conservou a cultura e por eso mantemos o concepto de Galicia e a súa cultura. Pois, bueno, con isto, máis ou menos, é o que vai ser Manzaneda, Rosendo. Pois moitas grazas, mestre Foxo, non cabe duda que un certamen dese tipo, como que moi ben acabas de explicar, un certamen celtibérico, é grazas ao que decimos sempre da Diputación, a colaboración, a cooperación interinstitucional. Cando as administracións, as institucións colaboran, os obxectivos sempre se acadan máis facilmente e, ademais, de maneira máis eficiente. A que sí, ao representante da Xunta de Galicia aquí, Cecilio Santarices. Pois sí, efectivamente. Bos días a todos. Decío o mestre Foxo que difícil é falar despois de Rosendo co ben que se explicou. Pois imagínese eu, despois de precederme o presidente do INORDE, neste caso o presidente e o mestre Foxo. Eu pouco podo añadir máis que o agradecemento, a felicitación de un ano máis de facer isto e facelo en Manzaneda. O que eu podo decir do mundo da gaita, deste certame que sea internacional ou incluso da xeitura, que é a Sega, pois o valor histórico etnográfico está fora, cultural, do noso, está fora de toda dúbida, e que así o plasmaron. Eu solo quero apuntar unha cosa. Eu creo que o mundo rural pode estar tranquilo porque creo que se ten feito unha labor importantísima dende a Real Banda de Gaitas de Ourense e das institucións, tanto a Xunta, a Consellería de Cultura como a propia Diputación, pero eu creo que turismo, que é do que eu podo falar, está facendo unha aposta clara polo rural, por a provincia de Ourense, en concreto por a zona do oeste, do oriente ourensán, non? O feito é Manzaneda, que tamén aproveito para felicitar a estación de montaña, a Meixa, que ao final é unha empresa pública, pois a colaboración ano tras ano. Eu quero, dende a Xunta, felicitar ao mestre Foxo, todo o seu equipo, porque non só é isto de unha soa persona, por suposto a Diputación, que son moitos anos, e a Xunta de Galicia, neste caso a Asencia de Turismo de Galicia, vai a seguir colaborando nesto, porque isto tamén é turístico. O turismo non ten por que ser unha cuestión de masas, non é vir a ver os Rolling Stones a Manzaneda, non. Isto, pois, move moita xente, pon no mapa o que xa está no mapa, como é a Manzaneda e todo o macizo oriental. Non teño máis que decir que, por suposto, que agradecidos por contar coa Asencia de Turismo de Galicia, bueno, en realidad con toda a Xunta de Galicia. Estou seguro que vai ser un éxito como os anos anteriores, quizáis este máis porque vai a ter maior repercusión a nivel internacional. Sumarme ás felicitacións de Rosendo para o mestre Foxo e o seu equipo, sobre todo, pois, animar a xente que acuda a Manzaneda a un acto máis, porque isto non só é Manzaneda nese día, este fin de semana. Isto é un antes, o que ven despois, danos a coñecer, e non só para Manzaneda, digo, sino para a propia comarca, porque isto é un factor dinamizador para toda unha comarca. E nada máis, animar a xente que veña a disfrutar, como eu teño disfrutado algúns anos que fun, coñezas ou non coñezas moito de música, porque isto é un espectáculo que encima, pois, fai que non se perdan estas costumes, non? Falaba antes do serán da xeitura, non? Pois imagínome que son cantos de que se canta, pois, na Sega, ou que despois non só é a Sega, en Castro Caldelas faise unha festa tamén na Malla, porque isto é o previo á Malla, en fin. Isto todo é un factor, para nós, claro, dinamizador, e tamén é turismo, a parte de cultura, por suposto. E nada, felicitar e que veña moita xente que seguro que pasarán ben. Gracias. Moitas gracias, Cecilio. Por lo tanto, o 25 e o 26, a contorna de Manzaneda, da estación de Manzaneda, vai ser o centro da música da gaita a nivel continental, tendo o epicentro en Manzaneda.
Por lo tanto, dentro deste 17º certamen celtibérico, é que tamén será o 9 serán da xeitura en memoria de Ludivina Pérez. Se algunha pregunta os notarios da actualidade que queren clarexar, tendo aquí o mestre, eu creo que se resposta tal como, Bueno, eu quería agradecer a Monse, que sempre está. Monse Estévez é un pouco a coordinadora, porque aquí somos todos organizadores, porque por aquí poden pasar sobre 600 músicos, de tal maneira que non é doado que cada un vai ao seu punto. Entonces, entre todos, pois, organizamos a liturgia da posta en escena, porque, como se dixo aquí hai un momento, isto é un espectáculo gratis. Claro, costa ir á cabeza de Manzaneda, á cabeza grande, pero chegase ali unha alegría para os sentidos, ver como desfilan as bandas, a disciplina, como presentan o seu traballo, porque é unha das cousas que conseguimos da Escola de Gaitas, a imaxe do gaiteiro. Entonces, estes campeonatos contemplan a forma de moverse, como desfilan as bandas, como van vestidas, afinación, interpretación, a percusión, estética. Digamos, en cada apartado hai un especialista, que denominamos xuiz, que ao mesmo tempo é instructor, pois transmite esa información, tedes que mellorar nesto, de tal maneira que isto foi a mellor escola para dignificar o concepto da banda de gaitas. E como dicíamos antes, por primeira vez van entrar neste círculo as bandas de Aragón, Cataluña e Baleares, con os instrumentos distintos, primos da gaita galega, pero non iguais. De tal maneira que por primeira vez, e eu quixera destacar, é un bon titular, por primeira vez, cornamusas mediterráneas no certame celtibérico de bandas de gaitas. Cada vez máis internacional. Eso é o concepto, máis ben intercultural, porque son variantes dun tronco común. Digamos, a cornamusa primitiva que se mantén no mundo árabe, que non ten nada que ver co mundo céltico, donde herdamos nós a gaita, do mundo árabe, nada que ver. E precisamente esas gaitas mediterráneas mantén a estrutura máis primitiva. Nós tocamos con a gaita xa máis moderna. Por lo tanto, hai que inspirarse no que nos precedeu. Por eso que se nós estamos apoiando a esas gaitas, casi podemos decir máis pobres, porque ten menos repercusión social. Por exemplo, en Baleares pode haber 60 gaiteiros. En Cataluña pode haber máis ou menos. En Aragón, moi parecido. Entonces, estamos poñendo en valor ese instrumento que está pasando unha época máis difícil. Nós temos a suerte de ter a Diputación de Ourense, un exemplo a seguir, creando a Escola de Gaitas. Vitorino, que era, nunca hai que cansarse de dicilo, era unha persona moi ilustrada, era un político culto, con visión de futuro. Por eso que non somente es que a creación da Escola de Gaitas, con outras cousas que puxo en marcha, Vitorino foi un referente. Por eso que nós somos precisamente frutos desa idea, que eu estaba estudiando en Barcelona, na Universidade de Bellaterra. Nunha ocasión viñera a Barcelona, eu xa tiña unha banda de gaitas no ano 76. Entonces Vitorino e aquelo dice, isto interesa terlo en Galicia. E puxo as bases e aí que estamos, dedicándolle a vida a Rosendo. Gracias pola túa sensibilidade, a túa colaboración e a túa forma de ver as cousas, que é importante. E seguimos luchando para conseguir de Ourense un referente, que sea un referente aquelo de Atenas de Galicia. Pois no mundo da gaita tamén é importante que sea tamén Atenas. Bueno, pues aí seguimos. Gracias. Que ben se explica Foxo e se pode resumir. Somos os que nos enseñaron antes. Exacto, sí.
somos a continuación. Esperemos que todo siga. Queremos seguir enseñando. Temos que seguir, somos. Tamén. Falaba de 60 criterios máis ou menos en Baleares, outros tantos en Barcelona. Quantos pode haber en Galicia, en xeral e en Ourense? É unha boa pregunta. É unha boa pregunta porque, fíxate, nos anos 90 a Liga Galega de Bandas de Gaitas chegou a ter como uns 5.000 participantes, 120 bandas, porque había en cada concello da provincia de Ourense había unha banda. Non podemos ter hoxe en día unha banda en Manzaneda se no colegio hai 12 nenos, ou no Bolo se hai máis ou menos. Polo tanto, digamos, hai unha despoblación que repercute en todo, en toda a vida social. Entonces a pregunta túa exactamente cal é? Quantos gaiteiros pode haber en Galicia, quantos pode haber en Ourense en particular? Vale. Se a gaita é un instrumento en desuso ou que vai variando? Vale. Pois mira, en Ourense podemos ter como 1.500 na provincia neste momento, xente que toque. Bueno, pero máis que saben tocar algo, seguro que hai. No, si, pola escola de gaita pasaron máis de 20.000, pero digamos xente que toca en bandas, así, que están activo. Sí. Despois, en toda Galicia, máis ou menos outro tanto. Podemos dicir que ten tanto Ourense como o resto de Galicia. É dicir que é un instrumento moi vivo, é un instrumento referencial, que se estudiou na escola de gaitas con base no pentagrama, polo tanto é un instrumento moi vivo. De feito, a Real Banda de Gaitas seguimos sendo un referente internacional. E temos forza na escola de gaitas, hai máis alumnos que nunca, digamos, hai vida. Outra historia paralela ao mundo rural que estamos dicindo que non temos población. Entonces, donde antes había unha banda en Luintra, en Celanova, Celanova ainda hai, porque ainda hai unha población, ou en Xinzo, ou en Berín, pero nas áreas pequenas é imposible manter unha banda ou un equipo de fútbol. Porque agora, por exemplo, estamos retomando a banda de gaitas de Cea, que vai participar aquí no certamen. Digamos, houve un baixón e estamos recuperando bastante aquela forza que houve cando había población. Eu, por exemplo, empecé aquí no 1985, había un promedio de 300, 400 nenos nos grupos escolares. Hoxe o promedio igual é de 15 ou 20, entonces eso ten unha repercusión evidente. Digamos, hai que ser realistas, temos que ser positivos sempre, pero esta é unha realidade que temos que contemplar. Non ten nada que ver o mundo rural de hoxe como cando se fundaron os grupos escolares, os centros escolares. Había que dar salida a centos de nenos que había. Entonces, eso é unha realidade. Incluso estamos facendo socioloxía, pero incluso nas urbes, gracias á inmigración, se non aquí os colexios tamén andarían como poden. Eu teño ali na escola de gaita, recibimos no Museo Internacional de Cornamusas periódicamente grupos de nenos dos colegios. Hai un porcentaje que xa case chegou ao 25% de fillos de inmigrantes. Entonces, un pouco as zonas, digamos, as áreas urbanas vanse mantendo, pero que o mundo rural temos problema para ter eso, digamos, activo. Muy bien. A miña visión que ando polos pueblos cada día. Se vades a quer lugar de Galicia, vedes que hai cantidade de zonas deshabitadas, que, hai que mirar o mundo do lado positivo, pero influirnos en todo. Bueno, pero tamén a verdade é que da terra de ser terra de afiadores, Ourense pasa a ser terra da gaita, porque ten máis gaitas que o resto das provincias galegas. Todas xuntas, desde logo. Sí. Está máis a provincia de Ourense que todas xuntas. Bueno, algunha pregunta máis, señoras e señores? Pois moitas grazas pola atención e escoita.